Os case 4.200 habitantes do concello de Moraña valenlle un privilexio en plena fase cero da desescalada, envexado por moitos. Neste municipio non existe un reparto de franxas horarias para gozar dos paseos e da actividade física. Temos a gran sorte de ser un concello de menor de 5.000 habitantes, onde non temos ninguna franja horaria para poder salir á rúa, podemos salir en calquer momento do día e iso para nós tamén é un privilexio, non? Que non teñas un marcase horario para poder facer este tipo de actividades, porque podeche limitar tamén no caso de algunhas familias. Na comarca de Ulla e Umia hai máis concellos que teñen esta sorte. Portas, Catoira, Cuntis e Pontecesures tamén quedaron por debaixo do limiar dos 5.000 habitantes. Ademais, o seu carácter rural permite aproveitar os espazos naturais para gozar destes paseos. Fermosos paseos, non? Que nos toca tamén no noso concello, é un concello rural, un concello onde temos moitas zonas verdes, moitas zonas de naturaleza, que podemos estar en contacto ca naturaleza e que os paseos poden ser tamén moito máis agradables. Esta riqueza natural permite ao concello manter os parques e espazos públicos pechados polo de momento para minimizar o risco de contaxios. Mantemos os parques públicos dos nenos e espazos públicos pechados, creemos que todavía vamos a mantelo nun tempo, cando se tome a decisión da nova apertura será comunicado. A pesares das vantaxes que supón pertencer a un concello pequeno, a alcaldesa tamén chama a responsabilidade da veciñanza, todo para ir recuperando a normalidade. Fago esa petición a todos os veciños e veciñas de Moraña, que manteñamos esa distancia. Creo que é importante que cumpramos coas reglas e con toda a normativa que desde o goberno se nos está marcando, para que esta desescalada siga esas fechas que temos marcadas, esa progresión, que non teñamos ninguna recaída, que non teñamos ningún retraso en poder incorporarnos a esta nova normalidade que nos vai a quedar agora.